Revisión de todos os componentes salientables baixo Windows 7, Windows Server 2008 ou Windows Server 2008 RC2. Neste screencast imos a revisar os elementos fundamentais que intervienen na configuración de rede dos servizos básicos dun equipo con Windows actual. Comezaremos primeiro vendo unhas combinacións de teclas ou atallos de teclado que permiten acceder a certos elementos para configurar o sistema de xeito máis rápido. Despois veremos teremos unha visión global dos componentes principais que intervienen na configuración de todo o sistema de rede e servizos. Despois pasamos a ver como configurar o nome do equipo, as interfaces de rede, os elementos principais dos servizos de rede, como interviene o firewall e como podemos desactivarlo neste caso para realizar diagnósticos no sistema. Veremos tamén algún punto de configuración de hardware que ten que ver con todo isto e por último faremos un repaso de os comandos principais que intervienen na resolución de problemas, detección de fallos ou comprobacións básicas do sistema. Comezamos con un repaso das combinacións de teclas ou atallos de teclado interesantes para o que vamos a ver. Ben, para ver as configuracións de teclas ou atallos de teclado vou utilizar aquí un elemento que hai no sistema operativo, en accesorios, accesibilidade, que é o teclado en pantalla. O teclado en pantalla pódese lanzar facendo clic neste elemento ou tamén executando, como podemos ver, a aplicación OS Key, que quer dicir On Screen Keyboard, teclado sobre a pantalla. Por lo tanto, agora executo OSK e aparece este teclado en pantalla que vai nos permitir explicar mellor todo isto. Ben, as combinacións de teclas que imos ver son tecla de Windows e permite abrir rapidamente unha ventana un explorador de ficheiros. Así que recordemos tecla de Windows e E. Outra das combinacións sería a tecla de Windows e R que permite abrir o diálogo de executar para poder executar rapidamente un comando, sin ter que facer clic en inicio e executar. Tecla de Windows R. Outra das combinacións sería a tecla de Windows D para pasar directamente ao escritorio. Windows D. Outra da combinación sería a tecla de Windows pausa para ir ás propiedades do sistema rapidamente, onde podemos pasar tamén a configuración avanzada do sistema, que é onde poderemos cambiar o nome do equipo e outras opcións importantes. Así que Windows, tecla de Windows e pausa permitirá propiedades do sistema. Tamén podemos ir a configurar o cuadro de diálogo de sistema executando sysdm.cpl. A extensión CPL quer decir panel de control, elemento do panel de control. E tamén ábrese así a ventana de propiedades do sistema para ir máis rápido. Se estamos configurando moitos equipos ou se frecuentemente utilizamos esta opción, pois é moito máis rápido que andar facendo clic aquí e ali. Outra combinación interesante sería Windows L, que bloquea a sesión. Arranco de novo o teclado en pantalla. Así que Windows L permítenos bloquear o terminal rapidamente. Outra combinación sería Windows P para cambiar, se temos varias pantallas conectadas ao equipo, a configuración. Windows P. E outra configuración que tamén funciona cando non temos iniciado a sesión sería Windows U, que permite pois, por exemplo, lanzar o teclado en pantalla ou calquera outro elemento
que isto tamén se pode utilizar incluso cando non temos iniciado sesión. Windows U. Pode ser a veces que estamos a introducir o contrasinal de acceso, pero por algunha razón non funciona e nos gustaría saber como está configurado o teclado. Pois con Windows U poderíamos abrir o teclado en pantalla como este, incluso antes de iniciar sesión, e poderíamos ver realmente que teclas estamos a pulsar. Outra combinación de teclas interesante sería Alt tabulación, que permite conmutar, vamos a ver se aquí se ve, entre os distintos elementos que hai aplicacións que están agora funcionando. Alt, deixamos prema Alt e damoslle a tabulación para ir conmutando entre as distintas aplicacións. Tamén temos opcionalmente outra posibilidade que tecla de Windows sin Alt, tabulación, entonces iríamos conmutando pero en este formato. Así que Alt tabulación o Windows tabulación. Outra opción é Alt Graphics tabulación, que nos permite deixa esta ventana ou xanela que permite ver a todas as aplicacións activas e escoller entre elas. Alt Graphics tabulación. E con isto remataríamos o tema dos atallos de teclado. Agora pasamos a ver unha visión global dos principais componentes que intervienen en toda a configuración dos servizos de rede e o tinglado da rede. Para ver os elementos principais que intervienen no funcionamento do todo o tinglado dos servicios de rede, aplicacións que teñen conectividade de rede, imos utilizar como marco de referencia este pequeno póster que resume pois as ideas principais. Vamos a pasar a explicar primeiro este apartado. Aquí o que intento resumir é que hai un adaptador de rede, pode haber máis, unha tarxeta de rede Ethernet, fase Ethernet, gigabit Ethernet ou unha tarxeta de rede inalámbrica ou incluso unha interfaz FireWire, depende, que está conectada a rede. Isto representa pois todo o tinglado pois con switches, cables, etc, puntos de acceso inalámbrico que fora, o resto da rede. Este dispositivo está conectado ao resto da rede a través de un cable ou a través do aire, dependendo do tipo de dispositivo que sea, con fíos ou sin fíos. A través do medio de transmisión poden chegar tramas e o dispositivo pode enviar tramas, así que estas flechas representan as tramas que entran e as tramas que saen. Todas as tramas que entran e saen do adaptador de rede que procesa, finalmente que entran no sistema, van a pasar primeiro a través do componente coñecido como tornalumes ou firewall, cortafuegos, que vais a encargar de procesar cada unha das tramas que entran no sistema ou que saen e vais a encargar de decidir se poden seguir pasar ao resto do sistema ou non, e ademais se son saíntes, se se permite sair ou non esa trama. É dicir, o firewall permite controlar de xeito moi preciso para cada trama ou para cada paquete IP ou para calquer outro tipo de trama, pois cales poden entrar no sistema e cales poden sair. Dende o punto de vista da seguridade, o máis importante sería controlar que entra no sistema, pero tamén a veces é importante controlar o que sale, porque pode ser que teñamos algún tipo de aplicación de malware, es decir, virus ou troyanos, etc., que están mandando información hacia fora e que non nos gustaría que eso saíra. Por lo tanto, o firewall tamén pode xogar aí un papel moi importante, controlando que é o que sale do sistema. Este firewall o podemos controlar a partir da interfaz da consola de firewall de Windows con seguridade avanzada, que podemos arrancar con wf.msc. Despois veremos isto máis detidamente. Ben, outro elemento
importante é que unha vez que os paquetes, as tramas, pasan o control do firewall, os paquetes entrantes pasan o control do firewall, as reglas, estas reglas son moi exhaustivas e permiten controlar prácticamente patrones de octetos en calquera parte da trama, enderezo MAC de orixe, destino, porto TCP de destino, enderezo IP de orixe, de destino, tipo de protocolo encapsulado a nivel IP, etc. Calquera característica das tramas, podemos establecer perfiles de paquetes e decidir se poden entrar ou non en función de un conxunto de características. Unha vez que pasan o control do firewall, os paquetes de entrada ou as tramas de entrada van a ir a servicios do sistema ou aplicacións que ha arrancado o usuario. Os servizos do sistema podemos verlos a través da consola de servizos e administrarlos para decidir se están funcionando ou non, cando deben arrancar, se deben arrancar automáticamente cando se acende o equipo, etc. Por outra banda, as aplicacións poden ter tamén opcións de configuración propias para poder funcionar, é dicir, que ademais de todos os elementos anteriores, que este conectado ao cable de rede, que a tarxeta de rede funcione correctamente, teña instalados os drivers ou controladores correctamente, que o firewall permita entrar a información ou sair a información, pois as aplicacións tamén poden ter opcións de configuración que, se non están correctamente configuradas, o usuario tampouco podería acceder a esos servicios. En este caso, pois, o navegador de rede, ou acceder aos servidores web. Por exemplo, esta aplicación Internet Explorer pois ten que ter configurado a veces correctamente un servidor proxy, en caso de que na rede se utilice servidor proxy. Isto é simplemente un exemplo, porque cada aplicación pode ter características de seu que teríamos que ter en conta como administradores de rede para que funcionen correctamente. Ben, os servizos precisamente son unha serie de realmente de software ou programas en background que podemos moitas veces administrar a través de consolas e que fan un traballo determinado cada un deles. Aquí, por exemplo, temos o cliente de HCP, que sería o servizo que se encarga de obter de xeito dinámico, utilizando o protocolo de HCP, parámetros de configuración de rede como enderezos IP, máscara, porta de enlace por defecto, servidores DNS, servidor WINS, etc, etc. Cliente DNS, que o que se encarga de realizar o traballo de traducir nomes DNS a IPs ou viceversa. Estación de traballo, que é a que permite o servizo que permite acceder aos recursos compartidos en por outros equipos na rede. O servizo servidor, que permite ao equipo compartir con outros equipos da rede impresoras e archivos. E o examinador de equipos, que é un servizo que encárgase de construir listaxes de equipos que están na rede, dominios, grupos de traballo, e ofrecer todo eso a través dunha interface gráfica, esa información normalmente no navegador de archivos ou de Windows. Ben, todos estos elementos principais teñen a posibilidade de configurarse a través de unha serie de interfaces gráficas. Vamos a revisar eso. Temos un par de elementos importantes que serían o rexistro de Windows, que, como sabemos, é un conxunto realmente a baixo nivel de ficheiros que gardan opcións de configuración de prácticamente calquer aspecto do sistema operativo. Este rexistro de Windows pódese modificar a configuración do sistema ben en bruto directamente a través do editor do rexistro de Windows co comando regedit. Podemos executar regedit e como administradores podemos realizar cambios na configuración da máquina, etc. Hai un montón de información neste rexistro que permite o que garda información de configuración de prácticamente todo o sistema. Temos que cada chave do rexistro, cada elemento,
pois estaría protexida por unha serie de permisos, unha lista de control de acceso discrecional. Por outra banda, o rexistro tamén se pode modificar a través de distintas consolas. É dicir, o rexistro de Windows garda información de configuración e pódese modificar de toda unha forma de xeitos a través de distintos elementos. Incluso cando aquí se fai o bloquear, se quita este checkmark ou se fai calquera cambio de configuración, eso normalmente vai e se garda no rexistro de Windows. En concreto, podemos realizar toda unha serie de cambios de configuración do rexistro de Windows a través da directiva de seguridade local, que podes abrir executando secpol.msc, a extensión MSC é consola de Microsoft, ou imos a panel de control, pasamos a categoría iconos pequeños, imos a ferramentas administrativas e abrimos a consola directiva de seguridade local. Podemos observar que para calquera das consolas, se facemos clic co botón dereito do rato propiedades, podemos observar cal é o comando que temos que executar para abrirla directamente, sin ter que facer clic aquí e ali. Por lo tanto, se son consolas que utilizamos con relativa frecuencia na administración de sistemas, poderíamos aprender de memoria o comando para abrirla directamente. Por exemplo, esta consola a podemos abrir co comando secpol.msc. Directiva de seguridade local ten un montón de opcións de configuración, opcións de seguridade, asignación de dereitos a usuarios, directivas de auditoría, etc., que en realidade, cando cambiamos a configuración destas opcións, habilitamos, deshabilitamos, en realidade o que estamos a facer é cambiar certa información do rexistro de Windows. Polo tanto, son como interfaces gráficas do rexistro de Windows. Ben, así que outra forma de modificar o rexistro de Windows, ese elemento fundamental que é o rexistro de Windows, sería mediante as consolas de administración. Podemos tamén modificar ese rexistro a través da consola de administración fsmgt.msc, que o que permite é administrar os recursos compartidos no sistema. Podemos ver que recursos compartidos hai, podemos ver que sesións, é dicir, a que recursos está conectando agora que usuarios ou equipos e que archivos e directorios teñen abertos no noso sistema, en que modalidade, lectura, escritura. Tamén temos outro elemento importante que é el SAM, que é o xestor de cuentas de seguridade, que diríamos que é o elemento que garda a información de que usuarios e grupos hai creados no sistema local, as súas credenciais, etc. Isto o podemos, para xestionar os usuarios e grupos locais, podemos executar LUSR, que é dicir Local User, usuarios locais, MGR, que é dicir Xestionar Manager, MSC. E abrimos a consola de usuarios e grupos. Podemos observar que se vamos a inicio, botón dereito, administrar en equipo, ábrese unha consola de administración de equipos na que o nodo usuarios e grupos locales é exactamente igual a este nodo, é dicir, que hai varios xeitos de facer o mesmo. E aí aparecerían listados os usuarios e os grupos que podemos administrar. Ben, así que o rexistro de Windows e el SAM serían elementos ou piezas claves para todo o que ten que ver coa conectividade de rede, etc. Despois temos que para cada interface de rede, para cada tarxeta de rede ou interface de rede, temos unha serie de propiedades.
En conexiones de red, a través da icona conexión de área local, neste caso, podemos acceder a propiedades da conexión, donde podemos configurar por unha banda o que dende o punto de vista do hardware sería opcións avanzadas do driver. Estas opcións que aparecen aquí son opcións que permite realmente o driver da tarxeta de rede, é dicir, podemos tener exactamente o mesmo hardware e con instalados distintos, para esa tarxeta pode haber varios drivers distintos, e en función do driver teremos máis ou menos opcións disponibles nesa tarxeta de rede. Por eso a veces pode ser interesante actualizar o driver, aínda que a veces o actualizamos e perdemos algunha das características. O controlador o driver configuraríase nesta pestaña. En opcións avanzadas podemos configurar, cambiar o enderezo MAC da tarxeta de rede, como ben sabemos, e outros parámetros importantes que poden afectar o rendemento do funcionamento do adaptador de rede. Por outra banda, en propiedades da conexión de área local podemos configurar todo relativo a protocolo de Internet versión 6, versión 4 e outra serie de protocolos, así como servicios e clientes. Este componente que é cliente para redes Microsoft permitiría acceder a este equipo os recursos compartidos da rede, e este outro componente, compartir impresoras e archivos para redes Microsoft, permite compartir os recursos e as impresoras que hai disponibles neste equipo. Se desactivamos esa marca de activación, pois desactivaríamos o protocolo sobre esa interface de rede, aínda que sobre outras interfaces de rede podería seguir activo. Para este componente de compartir impresoras e archivos para redes Microsoft hai un servicio común para todas as interfaces, que sería o servizo ex-servidor. O servizo servidor é o que se encarga de xestionar compartir archivos e impresoras para todas as interfaces, e logo poderemos activar ou desactivar ese servicio selectivamente sobre unha interface ou outra. O mesmo pasa ou acontece co cliente para redes Microsoft. Este componente en realidade é soportado polo servizo estación de traballo, que é o que permite precisamente dar soporte a todas as interfaces de rede para poder acceder aos recursos compartidos da rede. Despois temos que vamos a abrir centro e recursos compartidos, cambiar configuración de adaptador, aparece a conexión de área local. Se prememos na tecla Alt, aparecen o menú, en concreto opcións avanzadas, configuración avanzada. Neste cuadro de diálogo de configuración avanzada podemos observar a pestaña adaptadores e enlaces, na que aparecerán listadas todos os adaptadores de rede que temos no equipo, e para cada adaptador, se facemos clic no adaptador, veremos que elementos cliente e servidor están activos sobre ese adaptador, poderemos desactivarlos, e ademais sobre un protocolo concreto, é dicir, permite gran flexibilidade. Por outra banda, tamén é importante porque se temos varios adaptadores de rede nos que están activos os servicios de compartir impresoras e archivos o cliente para redes Microsoft, por exemplo, aquí podemos seleccionar en que orden se procesan. E que quere decir eso? Pois quere decir o seguinte, que se temos, por exemplo, dúas ou máis tarxetas de rede, unha tarxeta de rede Ethernet por cable ou con fíos e outra inalámbrica, por exemplo, normalmente por defecto Windows activa compartir archivos e impresoras sobre as dúas interfaces. Cando queremos acceder a un recurso compartido na rede, a orde na que aparecen nesta cuadro de diálogo afecta a velocidade de funcionamento do acceso aos recursos compartidos, porque o sistema vai intentar acceder a un recurso compartido primeiro a través da interface de rede que aparece primeira nesta lista.
Se non o consigue, falla despois dun tempo, o intenta a través da segunda. Eso quere decir que, se estamos a buscar un nome de equipo ou un recurso compartido e está sempre normalmente disponible na segunda interface, o acceso á rede vai a ser máis lento que se está na primeira interface. Por lo tanto, sería interesante poner de primeiro a interface na lista esta a través da cal accedemos aos recursos compartidos da rede normalmente. Incluso se non accedemos a recursos compartidos, poderíamos desactivar o cliente sobre esa interface, deixando únicamente o componente servidor. E se sabemos que únicamente van a acceder a este recurso compartido a través de protocolo IP versión 4, pois podemos deshabilitar compartir archivos impresoras utilizando protocolo Internet versión 6. Ben, así que recordemos que a ese elemento se accede desde, por exemplo, conexiones de red, Alt, para acceder ao menú, opcións avanzadas, configuración avanzada. Despois tamén podemos abrir botón dereito facendo clic co botón dereito sobre conexión de rede, propiedades, as propiedades da conexión de área local. Se pasamos por enriba da conexión de rede, vemos que nos indica a ranura na que está pinchada o adaptador e ademais o enderezo MAC do dispositivo. A través do cuadro configurar accedemos á configuración do hardware, opcións avanzadas do driver. Estas opcións non son específicas da tarxeta de rede, sino que realmente nos la ofrece o driver que teñamos instalado para esa tarxeta de rede, o controlador. Aquí veríamos o controlador, detalles do controlador, que archivos son, únicamente este que é de Intel Corporation. Poderíamos actualizar o controlador. Ben, estas opcións de hardware xa temos estudiado. Aquí poderíamos cambiar o enderezo MAC da tarxeta de rede, cambiar o tamaño dos buffers de recepción e transmisión, o cal pode afectar positivamente a velocidade de funcionamento da rede, etc. Por outra banda, en propiedades tamén temos os distintos elementos importantes dende o punto de vista do funcionamento deste adaptador de rede. Temos o cliente, que é o que permite acceder a recursos compartidos na rede a través deste adaptador, co cal poderíamos deshabilitarlo aquí. Temos o elemento servidor, que permite compartir impresores e archivos á rede a través desta tarxeta de rede, que poderíamos deshabilitarlo aí. Temos os protocolos IP versión 4 e IP versión 6, que non se poden desinstalar, pero se poden deshabilitar. En propiedades de protocolo de Internet versión 4 podemos configurar o enderezo IP de rede, a máscara, a porta de enlace, servidor DNS. Temos aquí unha pestaña de configuración alternativa. Isto é por si configuramos este adaptador de rede para obter un enderezo IP automáticamente, o DNS automáticamente, e falla, non atopa o servidor de HCP que vai dar esos datos, entón poderíamos ter configurada unha IP. Para ese caso concreto, a interfaz se configuraría, se non consigue configurarse dinámicamente, con unha IP estática. Ademais destas propiedades básicas, temos as opcións avanzadas nas que podemos configurar subinterfaces ou varios enderezos IP sobre esa tarxeta de rede e varias portas de enlace. Podemos tamén configurar máis de 2 servidores DNS neste elemento, neste cadro de diálogo, agregar varios servidores DNS, e podemos configurar sufixos DNS, que veremos o que significa máis adiante. Aquí configuraríamos o servidor WINS. Estos serían os elementos principais da configuración da rede para o adaptador. Ben, comentaba antes que cando os paquetes ou as tramas chegan a través da interface de rede, pasan por o firewall e se pasan o seu filtro, van ás aplicacións que poden ter opcións de configuración de rede específicas ou servizos, dependendo de certos elementos que hai nese paquete, nese datagrama. Nos servizos, por exemplo, temos o servidor que
tamén ten elementos de configuración, por decirlo así, espallados ao longo de toda a interface gráfica do sistema. En concreto, cando temos instalado compartir archivos e impresoras, aparece unha pestaña no explorador de ficheiros de Windows no que podemos compartir un recurso e podemos establecer unha lista de control de acceso de recurso compartido. Sempre que un usuario quera acceder a un recurso compartido na máquina, terá primeiro que pasar esta lista de control de acceso e despois, unha vez que ha pasado este primeiro chequeo e ten un tipo de acceso permitido, que pode ser de lectura, escritura ou control total, ten que pasar normalmente si o recurso compartido está nun volumen NTFS, outra criba, outro control de acceso, que serían os permisos NTFS. Os permisos NTFS, para acceder a un recurso nun volumen NTFS, a un ficheiro ou a un directorio, aplícanse tanto cando se intenta acceder localmente como cando se intenta acceder a través da rede. Os permisos de cartafol compartido pois únicamente se aplican cando se intenta acceder a través da rede mediante o servicio servidor. Ben, estos serían os elementos principales que poden afectar a configuración de todo o que veremos a partir de agora. Ben, agora vamos a ver como configurar os nomes do equipo, tanto o nome de host DNS como o sufixo DNS e o nome NetBIOS. Para configurar o nome do equipo, tanto o nome de host DNS como o nome NetBIOS, teremos que ir, por exemplo, utilizando Windows pausa, a tecla de Windows e pausa, a sistema, configuración avanzada de sistema. Tamén podemos ir a través de cambiar configuración. Ou, por último, para ir a propiedades de sistema, tamén podemos ir, por exemplo, executando sysdm.cpl. Independentemente do xeito de alcanzar este cuadro de diálogo, aquí tenemos un botón que é cambiar el nombre deste equipo. Facemos clic en cambiar, ollo non picar meter aquí o nome do equipo, porque isto é a descripción do equipo. Por exemplo, equipo da sala de estar, ou equipo de María, ou equipo na planta 2 do edificio 1. Aquí en cambiar podemos configurar o nome do equipo. Por exemplo, TP0202. Este sería o nome de host DNS. Importante esa cuestión. O nome de host DNS. Aquí vamos a poder configurar o sufixo, é dicir, va a aparecer aquí despois do nome de host algo que é o sufixo DNS. DNS significa sistema de nomes de dominio. E aquí poderemos cambiar o nome do grupo de traballo. Ben, se imos a máis para cambiar o sufixo, vemos aquí aparece o nome NetBIOS do equipo. O nome NetBIOS do equipo ten máis limitacións que o nome DNS do equipo. Como podemos observar, en primeiro lugar, se aquí meto un nome de equipo de máis de 15 caracteres, por exemplo, N0123456789 ABCDEF, e vamos aquí a máis, podemos observar que o nome NetBIOS quedou en ABCD, ademais todo está en mayúsculas, mentres que aquí chegamos a EF. Por qué? Porque se contamos cantos caracteres hai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 caracteres é a longitude máxima de un nome NetBIOS, por eso aquí queda na D. Primeira cuestión. En segundo lugar, sempre que cambiamos o nome de equipo hai que reiniciar o equipo. De todos os xeitos, aínda non vou aceptar este cambio. Ben,
Así que o nome NetBIOS configúrase automáticamente a partir do nome de host que metemos, DNS. E ademais, se o nome de host ten máis de 15 caracteres, o nome NetBIOS únicamente terá hasta 15 o carácter número 15, o 15avo. Aceptar. Aí cambiaríamos o nome do equipo. Para cambiar un nome de equipo hai que reiniciar o equipo. O nome do equipo pode ser o nome de host e ademais o sufiso DNS. Ben, vamos agora tamén a engadirlle en nome de equipo, antes de reiniciar, outro elemento, que sería o sufiso DNS. Por exemplo, topoloxía 2.local. Agora, o nome completo de equipo, tamén coñecido como FQDN, que quere decir Fully Qualified Domain Name, o nome FQDN, pois é TP02-02, que é o nome de host, nome de equipo, e o sufiso DNS, concatenados por punto. Aceptar, e agora reiniciamos para que teñan lugar os cambios. E con eso rematamos este punto. Xa no punto 4, agora vamos a ver onde se configuran os elementos principais do protocolo TCP/IP versión 4. A hora de configurar as interfaces do sistema, temos que ir a abrir centro de redes e recursos compartidos, cambiar configuración de adaptador, seleccionar a interfaz a configurar, botón dereito, propiedades, ou simplemente facer doble clic sobre a interfaz. Temos varias cuestións, ou varias opcións para configurar. Por unha banda temos as opcións do controlador do dispositivo, onde podemos configurar parámetros avanzados de novo enderezo MAC, parámetros para a configuración de VLANs, parámetros para aumentar o rendimiento do funcionamiento da pila de protocolos, descargar o sistema operativo, de realizar o cálculo del checksum para IP versión 4, etc. De xeito que sea o propio adaptador o que fai ese cálculo. Por outra banda, temos as opcións do cliente para redes Microsoft, que simplemente poderíamos activarlo e desactivarlo. Esta sería a peza que permite o sistema operativo acceder aos recursos compartidos da rede a través deste adaptador de rede. Temos compartir impresoras e archivos para redes Microsoft, que sería o servizo que permite que este equipo comparta en rede os seus ficheiros e cartafoles e impresoras. E despois temos outro que nos interesa, que sería as propiedades do protocolo de Internet versión 4, TCP/IP versión 4. Podemos activar ou desactivar globalmente o protocolo, simplemente desmarcando a casilla, para que esta interface non utilice ese protocolo. Ademais, podemos seleccionar ese protocolo e no botón propiedades configurar toda unha chea de propiedades. En concreto, podemos configurar para que o sistema obteña para esta interface o enderezo IP, o dirección IP automáticamente, ou podemos configurar unha IP estática. Se marcamos obter un enderezo IP automáticamente, entón obterá IP dende un servidor de DHCP, un equipo na rede, que pode ser un rutador ADSL, ou un punto de acceso inalámbrico, ou un PC con un sistema operativo servidor instalado, un servidor de DHCP,
ou incluso podría ser outro Windows 7 ou similar que teña activado o seu servidor de DHCP por exemplo, para a conexión compartida a internet. Ademais, en opcións avanzadas podemos configurar en caso de que xa haxa configurada un enderezo IP estático máis dun enderezo IP sobre a mesma interface. Neste caso, pois teríamos que sobre esa mesma interface teríamos dúas ou máis IPs, o cal pode ser por diversos motivos. Tamén podemos configurar máis dunha porta de enlace en caso de que na rede haxa máis dunha porta de enlace, con distintas métricas cada porta de enlace. Na pestaña DNS podemos configurar os servidores DNS. En caso de que teñamos máis de dous servidores DNS, teremos que acudir a este cuadro onde agregamos máis de dous servidores DNS. Incluso podemos establecer en que orden se van consultando os servidores DNS. En caso de que o primeiro, o principal, non responda de ningún xeito, entonces se pasaría a consultar ao secundario, e se este non responde de ninguna maneira, pois se pasaría a consultar al terciario e así consecutivamente. A opción de as seguintes tres configuraciones se aplican a todas as conexiones de TCP habilitado para a resolución de nomes no cualificados. Anexar sufixos DNS principales y específicos para conexiones. Anexar sufijos primarios del sufijo DNS principal. Esto se refiere a cando configuramos o nome do equipo en propiedades de sistema, nome de equipo, configuramos o sufijo DNS en más, pois o que vai facer isto, anexar sufijos DNS principales e específicos, vai a ser que cando, por exemplo, un usuario intenta acceder ou hai que resolver un nome de tipo equipo dez, queremos hacer ping equipo 10, pois o sistema vai intentar resolver o nome equipo 10, pero se non hai resposta para ese nome, se non se consigue resolver e obter o enderezo IP correspondente a ese nome, anexará ao nome pois o sufixo DNS do propio equipo, para ver se así sí que atopa ese nome DNS de algún xeito. Anexar sufijos DNS principales. Eso sería esa opción. Tamén podemos nos especificar os sufixos que queremos que se utilicen en este cuadro. O configurar un sufijo DNS específico para esta conexión, para cando se utilizan resolución de nomes a través desta interfaz. Registrar en DNS as direcciones desta conexión. Isto que quere decir é que cando o equipo arranca e se pon en marcha o sistema operativo, vai intentar contactar co servidor DNS para registrar dinámicamente o seu nome DNS, o seu enderezo IP contra o servidor DNS. Para iso, o servidor DNS ten que ter activas as actualizacións dinámicas. Por último, en configuracións avanzadas teríamos a pestaña de Wins que permite resolver nomes de tipo NetBIOS. Os nomes de NetBIOS teñen como máximo 15 caracteres. Un servidor Wins, o servidor NBNS, pois encárgase de permitir a resolución de nomes NetBIOS cando existe unha intranet con máis dunha subred IP, e polo tanto é imposible resolver os nomes, os equipos dunha subrede IP non poden resolver nomes de outra subrede IP, posto que as difusións NetBIOS non atravesarían os enrutadores. Entonces podemos ter un único servidor Wins ou varios servidores Wins na intranet, de xeito que centraliza o rexistro e resolución dos nomes de toda a rede. Por exemplo, se collemos o noso mapa de topoloxía da topoloxía 2, no mapa de topoloxía podemos observar que hai unha intranet para Cangas, outra subrede IP para Vigo e outra subrede IP para Pontevedra. Cando un equipo que está na subrede de Cangas intenta, por exemplo, resolver o nome TP02-08 de Vigo, o nome NetBIOS, pois non vai a ser quen de facer eso, posto que o equipo para resolver ese nome, se non hai configurado un servidor Wins, o que vai a facer é mandar difusións a toda
o todo o seu segmento, é dicir, chegaría a esta interface do router TP02-01, a este equipo, a este enrutador e a este router. E os equipos respondería en caso preciso, pero as difusións non atraviesan o router, non irían ao resto da intranet, e polo tanto non sería quen de resolver ese nome. Se queremos que o sistema de nomes NetBIOS funcione en toda a intranet e que calquera equipo de calquera das subredes poda resolver nomes de equipos de calquera das outras subredes, temos que configurar como mínimo un servidor Wins na intranet e ademais de poner en marcha un servidor Wins na intranet temos que configurar en todos os PCs clientes que queremos que podan resolver nomes NetBIOS de toda a intranet, pois a IP ou enderezo IP dese servidor Wins. Nese caso, cando un equipo intenta resolver un nome NetBIOS, contacta directamente co enderezo IP do servidor Wins e fai a consulta para ver se ese nome está registrado na base de datos do servidor Wins. Nese caso, se é así, o servidor Wins devolvelle a IP o enderezo IP correspondente, ou os enderezos IP en caso de que teña varios. Ademais, tan pronto un equipo arranca e registra o seu nome NetBIOS na rede, contacta co servidor Wins para apuntar os datos do seu nome e os enderezos IP que ten contra o servidor Wins. Así que aquí poderíamos configurar o uso de servidores Wins. Tamén podemos habilitar ou deshabilitar a búsqueda do servidor dentro do ficheiro lmhost local, do que falaremos máis adiante. E esas serían as opcións principais a ter en conta para as interfaces. Neste punto 5, servizos, vamos a facer unha revisión dos conceptos principais de como configurar os servizos de rede e cales son os máis relevantes para o que vamos a ver agora. Cando falábamos antes da estrutura global do sistema do funcionamento dos aspectos básicos da rede, comentábamos que había os servizos do sistema. Vamos agora a detenernos en este aspecto. Para abrir a consola de servicios podemos ir a panel de control, ferramentas administrativas, servizos. Ou tamén podemos, para ir máis rápido, executar a consola correspondente. Podemos observar, facendo clic co botón dereito enriba da icona de servicios propiedades, que en este caso sería services.msc. Por lo tanto, se executamos services.msc, ábrese a consola de servicios. Os servicios, como podemos observar, hai unha boa chea deles. Vamos a pasar a vista estándar para que quepa mellor aquí na pantalla. Podemos observar que hai un montón deles. En concreto, se facemos doble clic sobre o servizo, o que nos interesa agora mesmo sería o tipo de inicio e estado do servicio. Estado do servicio indica o estado agora mesmo do servicio, se está funcionando, se está detido, pausado, detido, simplemente que non ha arrancado, que non se está a executar. Pausar es que se ha iniciado el servicio, está, por decirlo así, funcionando, pero está pausado o proceso, es decir, non está executando ninguna instrucción. Reanudar é reiniciar, es decir, deter e iniciar de novo. Tipo de inicio refírese a que pasa cando acendemos o sistema operativo. É dicir, tipo de inicio indicaría que cando se encende o sistema operativo podemos seleccionar que sea automático o inicio retrasado, unha fase posterior do proceso de arranque, manual, é dicir que o servicio se pode arrancar pero hai que facerlo manualmente premendo en iniciar ou executando un comando como por exemplo net start é o nome do servizo. E deshabilitado é que non pode arrancar o servizo, que non se arranque automáticamente. Por lo tanto, estos son dous aspectos que temos que ter en conta. Volvendo á consola de servizos, podemos observar que na columna estado podemos ver cales están iniciados. Vamos a arranxar todos por iniciados, es decir, podemos saber agora que todos estos servizos que están desde aquí hasta o primeiro que aparece iniciado
hasta este non están agora funcionando, non se están a executar. Por exemplo, o servicio de escritorio remoto non está arrancado. Podemos probar a facer unha proba que é arrancar o servicio de escritorio remoto coa tecla de Windows e pausa. Vamos a configuración de acceso remoto, permitir conexiones desde equipos que ejecuten cualquier versión, aplicar, aceptar, e agora voltamos á consola e observamos que parece que sigue parado. Prememos en F5 para refrescar a información e agora podemos observar que o servicio de escritorio remoto está iniciado, efectivamente, ademais en modo manual. Vou detelo. Agora está parado. Vamos a ver que pasa en propiedades del sistema, a ver si reflicte este cambio. Configuración de acceso remoto. Dice que está permitido, sin embargo el servicio estaría parado. Ben, así que tamén podemos observar que para os demais servizos pois hai tipo de inicio automático para todos estos, que además están iniciados. Podemos tamén observar que hai inicio retrasado para a protección de software, Windows Defender, Windows Búsqueda e Windows actualizacións de Windows. Deshabilitado, que en principio non poderá iniciarse hasta que se ponga en modo manual o automático. Enrutamiento de acceso remoto, servicio Media Center, Extender, e por outra banda temos aquí estos que están en modo manual. En principio están todos parados e nós poderíamos arrancarlos manualmente. A veces tamén sucede que, ou acontece que, cando ponemos en marcha outro servizo, pois ese servizo que ponemos en marcha arranca outros servizos, porque hai dependencias. En concreto, se nos interesa ver esas dependencias, teríamos que abrir un servizo en concreto. Por exemplo, vamos a buscar aquí o servizo servidor. Arransamos por nome, buscamos servidor e podemos buscar as dependencias. En concreto, este servizo pois depende do administrador de contas de seguridade, que a su vez depende de chamadas a procedimento remoto, que a súa vez depende do asignador de extremos RPC. E por outra banda temos que estas dependencias, e ademais observamos que outros servizos dependen deste. Escucha grupo examinador de equipos. Por lo tanto, para poder arrancar o servicio examinador de equipos, que este, teríamos que ter arrancado o servidor, senón non arrancaría. Estación de traballo, que é o servizo que permite acceder aos recursos compartidos de tipo cartafoles, ficheiros e impresoras en rede, pois temos que está arrancado en modo automático e ademais depende do servizo de interfaz de almacenamiento en rede. Deste servizo en concreto dependen o examinador de equipos, o servizo NetLogon e o servizo de configuración de escritorio remoto. O sea que algúns servicios poden depender de outros para poder funcionar. Ben, estas serían as ideas principais a ter en conta neste apartado. Pasamos agora a ver como acceder á configuración do Firewall e principalmente como desactivarlo para realizar tarefas de detección de problemas o chequeos de sistema e así eliminar a variable do Firewall. O servizo de Firewall, o tornalumes, permitirá controlar todos os paquetes o tramas que entran no sistema a través de cada unha das interfaces e todos os que salen do sistema. Podemos observar aquí neste gráfico, en concreto, que xa comentamos antes, que toda a información que entra por o adaptador de red e toda a información que vai a sair por o adaptador de red pasa previamente por o Firewall. O Firewall, o cortafuegos, o tornalumes, revisa cada un dos paquetes que entran e salen seguindo unha serie de reglas configuradas, por exemplo, na consola
de administración de firewall de Windows con seguridad avanzada, reglas de entrada, reglas de saída, reglas de entrada, reglas de saída, e permite especificar de xeito moi concreto que é o que pode entrar e que é o que pode sair do sistema, ademais indicando certo tipo de accións a tomar en cada un dos casos. No caso que agora nos ocupa, o que debemos saber é como activar e desactivar o firewall. Sempre que estemos a configurar un servicio ou calquer tipo de aplicación non consigamos establecer a conexión ou non funcione correctamente, un dos culpables máis probables será o firewall. Para isto podemos, para simplificar a depuración de problemas e a localización de problemas e determinar se o que impide que funcione unha aplicación ou un servicio é o firewall, podemos desactivarlo temporalmente, non permanentemente, porque entonces estaríamos aquí exposto a un montón de posibles ataques, tanto entrantes como posibles ataques a intes, no sentido de que podemos ter instalado algún tipo de programa espía ou algo que mande información hacia fora, que e se temos o firewall desactivado, pois non controlaría ese tipo de tráficos a inte. Pois sempre que teñamos un problema podemos temporalmente deshabilitar o firewall de Windows. Para isto podemos ir a podemos facelo de varios xeitos. Primeiro, panel de control, firewall de Windows, e pasamos o que é a vista simplificada do firewall. Entón, neste caso podemos observar que está conectado para redes domésticas. Podemos ir a activar ou desactivar firewall de Windows e podemos desactivarlo para todos os perfiles. Agora estaría desactivado. Por lo tanto, se estiveramos realizando algún tipo de diagnóstico de que non funciona unha aplicación ou algo, saberíamos que se sigue sin funcionar, o firewall non é o causante. Pero por outra banda, si agora funciona esa aplicación ou un servizo, entonces posiblemente sea o firewall o causante do problema e teremos que reconfigurar o firewall para establecer certo tipo de reglas de entrada ou saída que permitan ese tráfico en concreto de rede. Por lo tanto, eso significaría que teríamos que identificar as características do tráfico de rede para ese servizo concreto, esa aplicación, e configurarlas no firewall, o cal pode que non sea moi sencillo ou pode que sí, depende do tipo de tráfico en concreto. A veces incluso o firewall te permite permitir tráfico entrante ou saínte para unha aplicación en concreto. Teríamos que establecer a ruta ou executable, entón o firewall xa se encarga de localizar que tipo de tráfico específico permite para esa aplicación en concreto. Neste caso, o que nos ocupa entonces é saber activar ou desactivar o firewall. Deste xeito, activamos ou desactivamos o firewall globalmente, de forma rápida. Agora vamos a activarlo de novo, cando rematamos de facer o proceso de diagnóstico, entonces agora pasaría a estar de novo activo. Por outra banda, tamén podemos ir a outra consola a través de panel de control, ferramentas administrativas, firewall de Windows con seguridade avanzada. Aquí temos unha consola que ten moita máis información de todas as reglas de entrada e saída. Podemos filtrar por reglas habilitadas ou non habilitadas, reglas de saída. Se queremos aquí desactivar o firewall, pois por exemplo podemos ir ao nodo principal, firewall, propiedades, e desactivarlo en todos os perfiles, inactivo, inactivo, inactivo. Aceptamos e agora o firewall de Windows tamén estará desactivado. Estas serían dous xeitos de desactivar o firewall de Windows. Para volver a activarlo, imos a propiedades, botón dereito, propiedades, activamos de novo o firewall para cada un dos perfiles. Listo. Entón, recordemos, se estamos realizando algún tipo de proba con PIN, con diagnóstico de por que non funciona unha aplicación ou un servizo,
por exemplo, non podemos acceder a recursos compartidos en rede e tal, podemos brevemente desactivar o firewall e ver co firewall desactivado si funciona o servicio de aplicación. Si funciona, a causa máis probable de que precisamente non funcione será o firewall que non está correctamente configurado para ese servizo. Teríamos que establecer ou configurar un conxunto de reglas de entrada ou de saída que nos indiquen efectivamente que indiquemos que tipo de tráfico permitimos de entrada ou saída para ese servizo en concreto, esa aplicación. Eso que temos que ter en conta sobre o firewall. No punto 7, hardware. Agora faremos unha serie de observacións sobre o administrador do dispositivo e o hardware. Imos a abrir centro de redes de recursos compartidos, cambiar configuración do adaptador, e aquí observamos que temos unha conexión de área local, ver detalles, e podemos observar que é un adaptador Intel de tipo Ethernet. Agora o que vou facer é pinchar un adaptador USB un adaptador sen fíos USB que ofrece unha conexión de rede inalámbrica. Agora abrimos o administrador de dispositivos. Para abrir o administrador de dispositivos podemos facelo ben a través de panel de control, administrador de dispositivos. Tamén podese facer a través de sistema, configuración avanzada, hardware, administrador de dispositivos, ou simplemente executando mdmt.msp. Aquí podemos observar na categoría de adaptadores de red que aparece o adaptador USB sen fíos. Vemos as opcións que ofrece o hardware, o driver ou controlador do dispositivo. Ben, agora o que vou facer é eliminar este dispositivo, eliminar non. O que quero ilustrar aquí é que cando se queremos eliminar hardware de xeito definitivo, deberíamos facelo a través do administrador de dispositivos premendo sobre o botón dereito sobre o dispositivo concreto desinstalar, porque isto é que realmente elimina o dispositivo. Se quitamos simplemente a tarxeta, independientemente de que sea USB, PCI ou calquera outro tipo de tecnoloxía, pois o dispositivo, a efectos do sistema operativo, sigue aí. Vamos a facer unha pequena demostración sobre iso. Para isto, agora despincho a tarxeta USB inalámbrica do PC, arranco o administrador de dispositivos, e non aparece xa, parece que está desinstalada. Premo mostrar dispositivos ocultos, tampouco aparece, por lo tanto parece que ha desaparecido xa do sistema. Ademais, podemos observar que este usuario que estou, seguimos a consola de administración do equipo, usuarios e grupos locales usuarios, usuario admin, é membro de administradores, por lo tanto un administrador. Porén, non é efectivamente todo así. En Windows 7, por razóns ou a prol da seguridade, temos que ter en conta de que, aínda que estemos como un usuario de tipo administrador, para certos tipos de tarefas debemos utilizar o administrador seguinte. Abrimos unha consola, botón dereito, executar como administrador. Autorizamos e agora desde esta consola veremos que obtemos un resultado distinto. Se arrancamos agora o administrador de dispositivos, amosar dispositivos ocultos, podemos observar que tampouco aparece o dispositivo USB. Pero se modificamos unha variable de contorno antes, fecha administrador de dispositivos,
lo escribimos ben ver dispositivos ocultos, adaptadores de rede. Agora sí que aparece aquí o adaptador de rede USB sen fíos, e aparece coa icona dos ordenadores en rede, pero como transparente. Quere decir que non está ahora mesmo conectado ao sistema. Por lo tanto, podemos observar que os seus controladores que dende o punto de vista do sistema operativo ese dispositivo sigue aí todavía. Eso pasaría para calquera tipo de dispositivo sempre e cando non o desinstalamos tremendo no dispositivo desinstalar. O sistema, ese dispositivo sigue ocupando recursos e incluso en certas circunstancias pode producir conflictos con outros dispositivos, aínda que non estea pinchado físicamente o sistema. Por lo tanto, se queremos desinstalar hardware correctamente, sabemos que xa non vamos a utilizar máis ese sistema, iremos a administrar dispositivos, seleccionaremos o hardware e desinstalaremos correctamente a través da opción do menú contextual. Ademais, teremos que facelo, se non o fixemos no momento adecuado, o axeitado, a través de unha consola de tipo administrador. Porque podemos comprobar que se abrimos unha consola normal, aínda que modifiquemos a variable de contorno, que quere dicir defmgr, que quere dicir xestión de dispositivos, devices, show, amosar, non present devices son dispositivos no presentes, igual a 1. Igual a 1 quere dicir activado. É dicir, que está activada esa opción. Digamos que é unha opción así un pouco esotérica. Mostramos dispositivos e non aparece, aínda que fixemos o mesmo que dende outra consola. Por lo tanto, temos que facelo de unha consola con plenos privilexios no sistema, que se pode abrir, de novo, insisto, aí executar como administrador. Isto tamén pode ser necesario para cambiar as rutas do sistema ou certos tipos, ou executar certos comandos privilexiados dende a liña de comandos. Isto sería o que quería ver aquí no apartado de hardware. Punto 8. Agora vamos a ver os comandos principais estándar, por decirlo así, de TCP/IP para realizar chequeos, comprobacións, etc. do sistema. Agora pasamos a ver unha serie de comandos fundamentales a hora de administrar sistemas co protocolo IP TCP/IP instalado. Comezamos co comando ipconfig. Abrimos unha consola, executamos ipconfig e deste xeito amosa para cada conexión ou interface que temos no sistema os parámetros básicos de configuración IP. A IP versión 6, IP versión 4, máscara e porta de enlace predeterminada. Pero ipconfig /interrogación demostra que existen máis posibilidades. En concreto, aquí temos todas as opcións que ofrece. Vamos a experimentar con unha serie delas. En concreto, unha que se utiliza moito é ipconfig/on para ver toda a información de configuración das interfaces. En concreto, non só os enderezos IP as máscaras, senón cal é o servidor DNS, se o enderezo IP se obtuvo a través de servidor de HCP, pois cal é a IP do servidor de HCP, a duración da concesión da IP, é dicir, hasta cando é válida, etc. ipconfig/on. Outro comando interesante é ipconfig/displaydns, que amosa a caché DNS. Temos un ping a Google, ipconfig displaydns, e agora aparece na caché a información sobre ese nome concreto. Tamén podemos purgar a caché DNS e valorarla con ipconfig flushdns. Se vació correctamente a caché de resolución DNS.
Outro comando importante é ping, que permite pois, facer comprobacións facendo un ping ao enderezo IP da rede, comprobamos se hai resposta de outro equipo da rede. Se queremos ver todas as opcións, como é normal, ping espacio barra interrogación e explica cales son as opcións. Ademais, un ping tamén moi importante é o ping o enderezo IP de loopback 127.0.0.1 que representa o propio equipo. Este ping, se é a resposta correcta, permítenos comprobar que o protocolo IP está correctamente instalado na máquina. Si non obtemos resposta ou temos erro deste ping, xa podemos ter claras as sospeitas de que algo non está ben co protocolo, que non está ben instalado, etc. O que está deshabilitado sobre esa interfaz. Así que ping importante para comprobar si existe conectividade básica a nivel IP entre dos equipos dunha rede IP. Outro comando é route, que permite ver as rutas estáticas ou as rutas do equipo, route print. Permite ver a lista das interfaces, a tabla de encaminamiento e rutamiento IP versión 4 e a tabla de encaminamiento IP versión 6. Podemos ver cal é a porta de enlace por defecto na ruta 0.0.0.0 e incluso podemos engadir rutas. Se miramos a axuda, podemos engadir rutas a tabla de enrutamiento. As rutas con a opción "-p" serán persistentes. Máis adiante veremos un exemplo desto. Outro comando importante sería o comando ARP para ver a entrada de enderezos para ver a tabla RP, a caché RP, que permite observar para cada enderezo IP cal é a MAC que agora se está utilizando para encapsular os datagramas destinados hacia ese enderezo IP. Así que o comando ARP tamén é moi importante. Agora pasamos ao comando pathping e outro que é trace RP. Pathping permitiría comprobar a secuencia de saltos que sigue os paquetes IP para ir desde o equipo no que estamos nós ata o equipo co enderezo IP que ponemos en pathping. Podemos observar que a veces aparece alguna línea baleira sen información porque ese enrutador pois non devolve, quizás por razóns de seguridade, non devolve información. Por exemplo, de papel pathping xunta es. Podemos observar que aquí chegamos no noveno salto ao enderezo IP de destino. Sabemos que para chegar hasta este IP de destino tivo que pasar por todos estos enrutadores. Así que se queremos ver a secuencia ou realizar diagnósticos para ver a secuencia que siguen os paquetes IP desde o equipo no que estamos hasta un equipo de destino, podemos utilizar a orden pathping ou, para ver todas as opcións de pathping, teremos que utilizar barra interrogación ou tamén trace RP, é dicir, tracear la ruta. Con guión D máis rápido, fai algo similar. Tamén nos indica os tempos para chegar ao tempo menor, o maior e o medio para chegar a información, os paquetes hasta ese salto. E tamén é unha ferramenta moi importante para diagnosticar ou resolver problemas de conectividade
nunha rede IP, ACRT. Agora pasamos a outros dos comandos que estudiaremos tamén moito en seguintes unidades. Netstat, coas opcións, por exemplo, -ANO, permite observar información para o protocolo TCP/UDP de con que equipos estamos agora mesmo establecendo conexións. Estas serían os enderezos IP locais. 0.0.0.0 indica calquera enderezo IP local. Dos puntos e despois aparece o número de porto. Tamén podemos observar que aquí aparece o identificador de proceso que está asociado ou ligado a ese porto, é dicir, o programa, o software ou aplicación que ten aberto ese porto. E aquí podemos observar a dirección remota co que estamos conectados. Por exemplo, se abro Internet Explorer e conéctome a google.es e agora executo netstat, pois podemos observar que cambiou bastante a cousa e establecimos un montón de conexións ao porto de destino 80, que é o do servidor web, indicándonos con netstat sabemos que conexións ten establecida esta máquina con outros equipos da rede IP. Outro comando, nbtstat, estadísticas de desvíos, permite traballar co tema dos nomes desvíos. En concreto podemos ver, por exemplo, os nomes que temos registrados na rede con nbtstat-n minúscula, ou podemos ver, por exemplo, a caché de nomes locais, que agora mesmo non ten ningún nome, a caché de nomes desvíos. Por exemplo, se temos que realizar algún tipo de comprobación de funcionamento ou resolución de problemas que teña que ver cos nomes desvíos, a ferramenta que vamos a utilizar é nbtstat. Para purgar a caché de nomes desvíos, executamos nbtstat-r. Aquí vemos un exemplo de non se pode purgar a táboa de caché remota de NBT. Ben, agora vamos a executar este mesmo comando, pero nunha consola de administrador con plenos privilegios. Executar administrador. Podemos que neste caso ver que en este caso pone purga e carga previa correcta da táboa de nomes, é dicir, desde unha consola como administrador funciona correctamente o comando. Desde esta consola que é un administrador, por decirlo así, de segundas, pois non funciona. Se intentamos borrar a caché ARP con ARP espacio-D, error en la eliminación da entrada ARP. A operación solicitada requiere elevación. Agora executamos dende a consola como administrador e non dá erro. Non se atoparon entradas ARP, porque D quer dicir borrar todas as entradas ARP. Así que temos que recordar que a veces, incluso se estamos como un usuario de tipo administrador que pertence ao grupo de administradores, haberá comandos que non podemos executar. Teremos que abrir unha consola especial como administrador. Recordemos entonces, importante, un último repaso, os comandos principais dos sistemas Windows no relativo a TCP/IP versión 4. ipconfig, ipconfig/all, ipconfig plus DNS para borrar a caché DNS, ipconfig/display DNS para ver a caché DNS, ipconfig renew para contactar con un servidor de HCP y solicitar de novo os parámetros IP y máscara, etc. ipconfig release para renunciar aos parámetros que temos configurados TCP/IP a través de obtidos dende un servidor de HCP. ARP para ver toda a información da caché e ARP-D para eliminar entradas da caché ARP, PIN, moi importante, route,
route print para ver información a través de rutas, trace RT, por exemplo, trace RT-D, con el -D desactivamos a resolución de nomes, e o enderezo IP o nome de ese de destino, path pin, netstat, nbtstat. Estas utilidades hai que coñecerlas moi ben para diagnosticar problemas básicos de conectividade. Por último, veremos o comando netshell de Windows que permite configurar todo relativo á configuración de TCP/IP e servicios de rede. Unha utilidade de liña de ordes moi importante nos sistemas Windows é netshell. Abrimos unha consola como administrador para facilitar a lectura, executamos netshell e entramos no comando netshell en modo de liña de ordes. Executando interrogación podemos ver todos os comandos disponibles en este contexto. Ben, o comando netshell permite realizar a configuración de prácticamente a totalidade de todas as opcións de un montón de servizos e de opcións básicas de rede dende liña de comandos, tanto no sistema local como nun sistema remoto. Para salir escribimos quit. Para ver axuda sobre netshell escribimos netshell /interrogación e indica netshell-r equipo remoto. Poderíamos conectarnos a un equipo remoto sempre e cando teñamos un nome de usuario e unha contraseña válida para ese equipo remoto. E así poderíamos cambiar a configuración, por exemplo, dos servidores DNS, o enderezo IP, a porta de enlace, a máscara, ou engadir un enderezo IP dun equipo remoto da rede con este comando. Ou tamén do propio equipo local, sin ter que ir á interface gráfica. Ben, por exemplo, podemos entrar en netshell en modo interactivo e se introducimos interrogación observamos que hai un montón de comandos que nos pasarían a un contexto nuevo. En concreto vamos a ir ao contexto interface. Neste novo contexto que podemos observar en el prompt de sistema, netshell /interface, podemos executar de novo interrogación e aparecen os comandos válidos para este contexto. Se queremos pasar ao contexto anterior, prememos dous puntos. Introducimos dos puntos intro e pasamos ao contexto anterior. Tamén podemos pasar a un contexto introducindo unha abreviatura do nome do contexto, sin introducir todo, sempre cando non haxa ambigüedade con outro contexto. Int, pois vale para interfaz. Neste contexto podemos configurar IPv4, IPv6. Neste caso vamos a configurar IPv4 e podemos observar que no contexto IPv4 temos engadir, add, delete para borrar unha IP. Vamos a ver agora primeiro o estado da configuración. Show addresses indicaría as IPs configuradas nas distintas interfaces. Se executamos dun, veremos un volcado da configuración a ese nivel. Add interrogación indica que podemos engadir un enderezo IP, un servidor DNS, unha entrada para caché RP, rutas ou servidores NIS. Así que podemos observar que prácticamente a totalidade do que se pode facer dende a interface gráfica pode ser facer tamén desde este comando. Mais adiante veremos exemplos de como utilizar isto para configurar o enderezo IP da máquina, o servidor DNS, etc. Por agora
basta saber como entrar no comando en modo interactivo, como pasar ver os contextos disponibles con interrogación, como pasar a outro contexto, como volver ao contexto anterior con 2 puntos intro e como sair do comando con quit. Isto sería o fundamental. Tamén se pode executar o comando sin ser en modo interactivo, poniendo net shell espacio os contextos que queremos utilizar e a información que nos interesa. Podemos observar que obtemos un montón de información directamente ejecutando este comando. Eso sería todo. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.